Falamos de Rusia directamente aquí a Galicia. Estas cousas ás veces chegan e prenden. Seguimos falando de temas de actualidade, xa o adiantábamos ao comezo do programa, e o doutor Valero penso que poderá dar fe disto que imos comentar. A medicina estética está a gañar popularidade cada vez máis, e tanto é así que ata o 50% da poboación española xa se someteu a algún tratamento ou algún retoquiño, aínda que a maioría dos usuarios seguen sendo as mulleres, como estes últimos anos, ollo porque a presenza masculina está a aumentar considerablemente, doutor. Ben, a presencia masculina leva moitos anos aumentando, pero aínda non está nin por asomo parecida á presencia das mulleres. Xa levamos moitísimo tempo que o aumento da cirurxía estética e da medicina estética vaise producindo. Eu penso que é algo social, non é que nos pagamos nada mellor, ni nada pode ser menos agresivo, pero eu penso que é un cambio social que exixe ás persoas que se cuiden máis desde un punto de vista estético, que vistan mellor, e todas esas cousas nos levan a un pouco de banalización da cirurxía plástica e da medicina estética. Falamos de que é algo de homes, tamén de mulleres, o que varía, iso sí, o tipo de paciente, o tipo de tratamento é segundo a idade. Parece ser, a ver se estades de acordo, sobre todo vostede, doutor, que na adolescencia, e ata a vintena máis ou menos, a principal preocupación é a calidade da pel. Vale? Mentes que xa a partir dos 30, 40 anos o que se busca é atrasar na medida posible o envellecemento. E a medida que nos imos facendo máis maiores, pois as preocupacións céntranse na flacidez da pele, na perda de volume facial, o que leva pois a unha maior demanda de recheos faciais, estes tratamentos con fíos tensores, efecto lifting. Mais ou menos vai variando así, digamos, de avoas a nais e a fillas. Vai variando, sí, pero tamén hai que ter en conta un factor importante, que é o que chamamos caracteres sexuales secundarios. Cando eres máis xoven, tes máis tendencia a tratar esos caracteres sexuales secundarios, os belfos, o peito, a rexión dos glúteos. Para resultar máis atractiva dende o punto de vista sexual, para resultar máis atractiva. digamos. Non é que sea algo consciente, que tamén habrá mulleres que o fagan conscientemente e habrá homes que o fagan conscientemente. Pero ademais desa parte consciente, inconscientemente temos a tendencia de agradar aos que son como nós. Fundamentalmente aos que son como nós, non? Mais que aos que son distintos a nós. E en esa manera de actuar que temos, nos leva pues, a vestir como queren que vistamos, a ter a cara que queren que teamos, cumplir as expectativas, non? Cumplir as expectativas dos demás. Por aquí hai algunha cousiña que vos faríades? O ano pasado... Eu? Sí. Boh! Sí. Teríache que pedilo o día inteiro. Pois si ti tes que Pero- pedir O ano dianteiro... pasado houve en Málaga unha profesora que traballou, fixo violencia estética na xuventude, na adolescencia. Facía unha escala por edades. Hasta os 10 anos, os pais eran os responsables automáticamente. De 10 a 12, aí ya se pedía un pouquiño a opinión do neno, e máis sin permiso dos pais non podían facer nada. Pero já estaban dando pasos de 16, 18 anos como já se foran persoas maiores, que podían facer o box, como se chama? Botox. Botox. Non é o máis solicitado a esa idade, Sí, tamén pero hai que dicilo tiñan porque un isto problema, é frase a profesora o vulgar, dixo non? porque tiñan un problema moi grave nas escolas. Home, dende logo Era iso a das uñas. é preocupante. Que non podían nin Ese escribir. é outro tema. A As uñas- cirurxía antes de 18 anos, en España, penso que non a está a facer nadie. Porque non debemos de facela, porque non ten a formación para decidir. Sí que hai excepcións, por exemplo, as orellas en soplillo, as orellas ábano das orellas, sí que é recomendable operalas, porque os nenos, sempre decimos que niños máis bons son. Bueno, os nenos son tremendamente crueles e aos rapaces que teñen as orellas en ábano van a meterse con eles e poden producirlle trastornos psicolóxicos importantes. Tanto é así que é unha cirurxía que está incluída na Seguridade Social. Na Seguridade Social. E pareceme, ademais, moi ben que así sexa. Entón,
la maior parte das cirurxías estéticas, de carácter puramente estético, fanse en persoas maiores, non en nenos. Claro. Sí que tamén elas habedes mencionado que hai ora un afán por as cremas e por hai no tamén porque a sociedade reclama. Es que non é a cirurxía plástica a que vai por diante, non, é a sociedade a que banaliza a cirurxía, é a sociedade a que reclama hipócritamente a que as mulleres, fundamentalmente, sexan máis guapas. E se son máis guapas terán máis futuro Iso é terrible, e máis pronóstico. que realmente sí que é cruel tamén a sociedade, por lo que dis, Claro, porque siguen sendo as mulleres que máis reclaman retoques estéticos, cuidados estéticos. Os estándares estéticos están moito máis altos nas Estaba me acordando mulleres, agora desa película, bueno, que participou precisamente nos premios Óscar, La Sustancia, que fala diso, precisamente, todo o que se exixe físicamente a unha muller. E creo que, bueno, hai moitas cousas que cambiar neste sentido. As influencers, Instagram, eso foi tamén, fixe Noruega prohibeu completamente, fixo filtro a todas as redes sociales. Patiño, se tienes influencia. Bueno, os países nórdicos tienen Noruega, graves Francia e problemas. Inglaterra tamén empezaron a facer, porque os retoques que hai por Sí, os porque propios previron os filtros das os filtros, aplicacións. entonces porque se estaba dando unha animalada. Bueno, que os filtros sí que fixeron moito daño, Estáse cada vez poñendo máis freo a todo isto. Os filtros que nos amosan unha irrealidade, a intelixencia artificial, que penso que tamén vai dar moito que falar neste tema, pero nos imos utilizala para xogar. Para xogar esta tarde, para divertirnos, pero non para ser referentes de nada. E cando vexan os resultados xa verán vostedes que ninguén quere parecerse a isto. Imos comprobar cal sería o resultado de cada un de nós se nos someteramos a retoques estéticos pois os precisos para parecernos a certas celebridades. Empezamos con Juan Fuentes, que non ten dabondo con ser o mellor comunicador de Galicia, que quere parecerse a Martiño Rivas. E miren como quedaría. A ver. Temos por aí. Ai, que cousa! No, eu prefiro a Juan Fuentes do... Pero é terrible, Mira que guapo Martín. Eu non che vexo tan mal, No. Bueno, a ver, para facer unha nova tempada de Matalobos. Pero mira que é unha mistura perfecta entre as dúas fisionomías, Pois eu vexo-te moi ben, Juan? Home, Eu se estuveras así... que unha mestura con Martiño Rivas, quer decir, non podía ir a peor. Evidentemente non podía ir a peor. Veña, que está o padre Patiño moi pasmado Patiño con tamén. isto. Hai pa el tamén. Mira, Yepa. o Mario Casas, que che Mario parece? Casas. Este mal, este non lle queda ben. Mario Como Casas. Bueno, No, Aí no, está. padre, non che favorece, quédate así. Pero é a estola verde o que non lle igual cun amigo meu de Boiro, pero igual. non lleva ben con os ollos. E que vos parecería ver a Roberto Vilar así cun airiño a Brad Pitt? Bueno, sería un espectáculo. Pois, ¡hola! ¡Ollo! ¡Ollo, Oye, pois igual iba Alan Robert con outra actitud, Pero me queda ben a mistura entre os dous, Sí, señor. Que pode quedar mal mesturándose con Brad Pitt? Sí, a verdade que, O sea, é que todo luce mellor. Todo a favor, Hai para ti, Raquel, tamén hai para ti, hai para ti. Imos ver con que mesturan a Raquel Atanes. Con Fátima Pego. No, con... Espérate, non sei se filo o que xoguedes. A ver. Nicole Kidman. Sí, señor, o doutor, como sabe, Como con sabe o Nicole Pero Kidman. que cara de mala que se me pon, non? Con Cantas Nicole veces che Kidman. pedirían a Nicole Kidman? Bueno, claro, que unha beleza. Non, porque Nicole Kidman, a xente huye dela porque estaba moi paralizada. Non A verdade, foi hai- exemplo por un dunha- medicamento que mencionastedes aquí que non podo... Botox. Sí. Algún lifting igual tamén. De todas formas, pero... Nicole Kidman papoute inteira. Así que pouco queda de min. No, Mira, pero Raquel, que ti pasa quédate- que ti non quédate así, non quedo como estou. Ti quédate así. Queremos xogar tamén con Eva, non? A ver, a quen Con se quen me podería parecer? xuntastes? Con Penélope Cruz. Non, pois quédate como estás Sí, tamén, sí, sen dúbida. No hai viña. Madre mía. No hai viña, no. No, padre. No, máis No, guapa sí. moito mellor así. Moito mellor así. Pero, doctor, ti que me farías? Ti que retoque me farías na cara? Na cara. Sí, porque do corpo teño para dar e tomar, pero da cara... Bueno, Mira, está analizando o doctor, Claro. atención, ti me pediches que eu te Sí, sí. mirase. Eu Bueno, digo cho que noto eu, que notas? que se me alargou moito a cara e perdín aquí como masa muscular.
E moita xente me di, Pois non. operaste los pómulos. No, é que adelgacei e se me marcou o oso este. O pómulo eu te recordo de fai un ano. E sí que tes os pómulos máis marcados que antes. Eu penso que o que pasou es que adelgazache. Claro. Eso é o asunto fundamental. Veote moi poucas arrugas na frente. É genética. Pois é unha genética moi boa. E máis non sei. Pouco mellorable, non? No, está fantásticamente pouco ben, mellorable. non necesita nada. Vale. Pois quedo así. Doutor, Verdade? fai anos fun a Turquía. Ai, hoxe estás pesado, Sí, pa? poñer fai anos pelo. fun a Turquía e iba bastante xente para as operacións esas. Sí, sí. Aquí en Galicia hai porque todavía con problemas des que ven xente así que foi alá a operarse, foi a sacar... Pero ti vis para insertar pelo. Sí, pero No, incluso tamén para estética. no, o que hubo moito tempo son a xente que iba aos países Fai anos, sudamericanos. Sí. Porque eran máis baratos, non? Moitísimo máis barato. E agora estáse facendo tamén aquí co país veciño, con Portugal, hai xente... Si, xo se lois, a ti constache que... Eu coñezo a xente, coñezo incluso que non chegan a categoría de clínicas como tal, como pode ser aquí o doutor, senón unha simple esteticien Iso xa é un que perigo este facendo a tratamentos maiores. de botox ou de fíos tensores sin contar nin tan siquiera coa supervisión médica, como aquí en España é preceptivo, non? En diversas ocasións de que tenga culpa o médico o no médico, porque ás veces nin son médicos nin ten nada que ver. Pero tamén a xente que vai, para min ten culpa, porque realmente se eu lle dixera a calquera destas señoras veña a mi clínica que lle vou a facer un tinte de pelo, diría, oiga, eu a peluqueira, a usted irei a facer outra cosa. Ou se lle digo, veña aquí que lle vou operar o ollo, dirá, no, o ollo que me opere o oftalmólogo. Claro. E ao revés, non. É sorprendente, non? Venden, además sabemos como se fai, o venden como se fose unha banalidade, isto non é importante, non pasa nada, es A que prezos moito é o máis médico, baratos, entendo, moito non? máis baratos, a veces non, pero bueno, Anda. é o médico das estrelas, das influencers, de non sei qué. Y tú te piensas, pero coño, ¿quién alguien puede pensar que si eres el médico de las estrellas te vienes dando vueltas por órdenes La Coruña, Badajoz y Murcia? Me parece moi razonable. Claro. Pero a xente quere creer, porque a xente ten fe. A todos esos grandes centros de venta de cremas non son outra cousa que templos da fe. Xa. É a fe do noso tempo. Pero a noticia Pensar que en hoxe- que con unha crema vou a ser tan bela como aquella muller que é inalcanzable. Venden ilusión. Venden ilusión. Máis que a Doutor, lotaría. a noticia que está hoxe na prensa, e na televisión, usted sabe ese médico que era de corazón e fixo operacións estéticas. Cardiólogo. Sí, un cardiólogo. Está a nai denunciando porque dice que a filla morreu por consecuencia das súas operacións. Un cirujano cardíaco. Uno de que Murcia, dúas clínicas non o deixaron de Cartagena. E a terceira foi... Penso que sería un caso de un ciruján de Cartagena. Claro, a cirugía cardíaca, a pesar da fama que ten, é unha cirugía moi reglada, é unha cirugía en donde as técnicas máis artísticas non se efectúan. Pode ser un magnífico ciruxán, pero é unha cirugía moi reglada. Estaban denunciando que non tiña capacidade nin tiña control. Por iso... Sí, só quería facer un pequeno apuntamento, soltar unha pequena pregunta, se me permitides, non? E non terá moito que ver tamén o feito da saúde mental no tema dos arranxos que queremos facer. O doutor está dicindo que sí, claramente, e pensamos un pouco que... Porque si... Eu vexo moi ben a cirugía estética, por exemplo, en casos dunha perda dunha mama, por exemplo, nun cancro, que entendo que unha muller non se sinte enteira, non? Cando se somete a ese tipo de intervencións. Pero creo que a mellor tamén había que incidir un pouquiño neso, non? Que non fai falla, pois, é que eu estaba xogando a que faría o doutor aquí cos presentes na mesa e eu quería sair da mesa e non xogar a ese xogo, non? Porque é evidente. Creo que fai falta un pouquiño de aceptación tamén de como somos e que tamén non só o físico é tan importante. E de asumir que rebuscar un pouquiño que vamos máis, facendo anos e asumir
as nosas carencias e as nosas inseguridades, dende logo que sí. Nos aquí sempre chamamos a prudencia neste caso, por iso, con Javier Valero falámoslo moitas veces para que todo o mundo estea ben informado e, no caso de que queran facer algo, pois que acudan os profesionais. Ben, onte, analizando as incidencias de Martiño, da borrasca,